mírase ao espello. O seu cabelo de cunca tapa levemente os seus ollos. A súa mirada escorrega dende a súa gorxa ata os seus pequenos peitos. Comeza a cubrilos cunha venda e, cando remata, move os ombreiros para asustala ben. Sae da súa casa vestido cunha camiseta frouxa ata os xeonllos e uns pantalóns rachados cargando a súa mochila camiña ao instituto. Hombre, Cabelo, que pasa? Recorda e repite na súa testa o que hai uns días a súa nai e a súa psicóloga lle dixeron. Sabes que nestes casos, se oprime, suprime. Se oprime, suprime. Ese rapaz monótono e rutinario son eu, acostumado a 1000 preguntas, a un nome que, cada vez que alguén pronuncia, introdúcese como veleno na súa pel. Alguén con cromosomas da mesma incógnita que cada día desexa que fosen diferentes. Alguén que sabe que, por máis avances que haxa ou máis educada estea a xente, xamás conseguirá que iso cambie. Alguén que, pola extrema crueldade dos demais rapaces, sente un malestar ao escoitar calquera palabra co prefixo trans. Prefixos son aqueles morfemas que se colocan diante da raíz que forman palabras derivadas de outras que xa conocedes. A ver, quen me podería dicir algún exemplo de algún prefixo, por exemplo? A ver, como podería ser? Trans. A ver. Seguimos. Transexual. A través de, que significa tamén cambio. Entonces, ¿alguna outra palabra que se nos ocurra con trans? Muy bien. Entonces, agora vamos a explicar, vale? Sabela, que pasa? Podemos seguir a clase? Esperto dos meus pensamentos e estou xa no autobús. Coa mirada fixa na ventá do vehículo, reparo, mirando o meu reflexo nesta, que as vaguas caen dos meus ollos. Baixo do autobús, preparado para outro día, finxindo ser alguén que nunca fun.